Nin incremento de médicos, nin reposición daqueles que están de vacacións. Esta é a situación na que se atopa o Centro de Saúde de Meaño. No ambulatorio hai dous doutores de atención primaria. Cando falta un deles, como ocorre agora coas vacacións do Nadal, toda a carga de traballo recae sobre o mesmo profesional. Houve días nos que se chegaron a contabilizar ata 76 consultas, todas elas entre as 8 da mañá e as 3 da tarde. A realidade é que eu teño un paciente citado cada 2-3 minutos. Isto é absolutamente inasumible, inabordable e insoportable. O sea, é imposible atender un paciente cada 2-3 minutos, co cual os pacientes están mal atendidos, nin siquiera se poden coller datos no ordenador, registrar datos, porque non hai tempo material para facelo, e a única solución é buscar sustitutos por onde sea e, cando falte un médico, sustituílo. Isto repercute, ademais, sobre a calidade do servizo que reciben os veciños. Os pacientes teñen que esperar máis días, se xenera a lista de espera, se meten consultas forzadas, pois onte, por exemplo, foron 19, o luns foron 18, hoxe xa vamos por 11 urxencias forzadas, e acabo de falar coa segunda da xerencia, e me dice que non hai solución, que non hai sustitutos e que nos comamos con patatas o problema. César aténdenos durante tan só uns minutos por diante, aínda ten que atender a 30 doentes no que resta de mañá. Na sala de espera, moitos agardando para seren atendidos, pero entre os afectados non hai queixas, tan só resignación. Os pacientes do rural son moi tranquilos e xa ves, están aí tranquilamente falando entre eles, non protestan para nada. Se teñen que esperar unha semana, esperan unha semana. E iso é o que os políticos que terían que facer cousas aproveitan para non facelas. Nunha situación normal, cada un dos facultativos deste centro de saúde atende de media a unhas 40 persoas ao día. A partir do vindeiro luns, César terá vacacións. A partir dese día, será o seu compañeiro o que teña que tomar as rendas de todo o ambulatorio.